As parcelas, normalmente, dependendo do tamaño, teñen diferentes nomes. Sí, sí, entón, sí. Unha parcela pequena... Socalco. É un socalco. Socalco, sí. E se é un pouco máis grandinha? Pois unha veiga normal, eu sei, unha veiga, un campo. Se é un pouco grande, nin é campo, é un millón pequeno, non? Pero claro, que o socalco se que hai moito, porque é un minifundio destro, claro, nesta zona, entonces hai bancales, a millor de 100 metros, e outra arriba, outro 100, outra baixo 50, entón esos son socalcos. E logo cando tens unha finca de 1000 ou 1500 metros, xa dices un campo que tampouco é. Pero bueno, non sei, aquí, tendo en cuenta as características do terreno, todo vai en proporción. Sí, sí, chamámoslo. Vale. Sí. E como se coñecen ou como se definen os límites entre un socalco e outro? Lindante, lindes. Ajá. O linder, sí. Lindamos por aquí, con fulanito por ali, polo norte, con outro polo oeste, con outro, sí, os linder da finca, sí. E como se marcanse de alguna maneira? Sí, bueno, nos montes, e nas fincas tamén, hai zona de fincas que tamén, nos montes marcabanse, facíanse un muro. Habéis montes por aí, non? Que están totalmente infravalorados e infrautilizados, é dicir, non se usa, están arruinados os montes. E ves montes que valen máis un muro co monte. Si, fan todos os muros arredor moi ben, con pedras pequenas, todas moi colocadinhas, e de hecho siguen aí. E as fincas en algúns casos tamén, e se non, poñenselle marcos. Ajá. A maioría das fincas que hai nos estes polos teñen marcos, que son, poñense unhas pedras fundas, ao mellor de medio metro ou máis enterradas, unhas pedras ao mellor de 40 ou 50 kilos, enterralas aí, normalmente de acuerdo, a maioría se puxeron en épocas moi remotas, xa, están aí. Entón, de acuerdo, os lindantes poñen marcos aquí, ali, ali, e delimitan as fincas con marcos. Sí. Como? Algún terreno, algún que seña de uso común para todos os veciños? Sí, bueno, aquí había hasta fai, bueno, xa fai uns anos que non, había montes que eran de uso común. Ahora, en teoría, tamén son de uso común, pero hai unha asociación en cada polo, normalmente, que levan o control. Que gestiona un pouco... Gestiona a madeira, gestiona estas cousas. Pero, bueno, as fincas en xeral, cada un ten as súas. Aquí dedicámonos, como xe dixen antes, ao tema das viñas, e bueno, cada un pois ten as súas fincas. É dicir, non hai unha finca no pueblo que digamos utilizámola todos, ou únicamente o campo de festa, por si digo yo, pero senón cada un utiliza as súas, sí. Muy ben, e cando se deixa un terreo repousar, non se labra dun ano para que despois teña máis forza. Iso era barbecho, non? Ajá, vale. Sí, creo que era, sí. O Resteva. Resteva. Bueno, se di todo que maneira, sí. E logo vai xe dar información. Ermo. Sí. Ermo tamén. Chamase Ermo. Sí. Vale. Despois pregúntenlle tamén todas esas cousas. Se é amazán, non? E a árbore? Amaceira. Vale. Porque tamén ten distintos nomes. Sí, maceira, sí. Do sitio. Esta? Ese é a naranxa. E a árbore? A naranxeira. E cada unha... Naranxeira. Ajá. E cando se quita a casca, cada unha das... Gagos. Gagos. Como é gagos? Tetos. Ou tetos, sí. Tetos. Sí. Sí, iso depende de... Sí, cada... A cereixeira. Cereixeira. Ou cerdeira. Cerdeira. Tamén, sí. E o que ten dentro que é duro? Ese é pepita. Ese é carabuña. Carabuña, sí. Pepita ou carabuña, sí. Xa, depende... Moi ben. Aquí. As castañas. O castiñeiro. Ah, esas son as noces, o nogal. Tamén hai. A nogueira, sí. Asionada a nogueira. Deixe contestar a él, que despois toca a usted. Por falar de edad. É por época por edad. Moi ben. Que máis? Aquí había producción de aceite, de oliveiras e tal? Non. Hai algún oliveira, había un aí ao lado do cementerio, ou sea, unha iglesia, pero vamos, como produto de uso, de consumo, aquí non... Vale. Gracias ahora na zona de Orense, por aí, tal, os de aceite abril, nas zonas por aí, pero... Sí, aquí nada, vale. Cando se colle unha rama dunha árbore,
para poñer noutra, para que teña aquela calidade... Ah, enxertar. Enxertar. Enxertar, sí. Vale. Cando se enxerta ou injerta en español. Sí, sí, moi ben. Deixa ver aquí esta... aquí. Algunhas son así palabras moi comuns que teñen máis que ver ca pronuncia que ca propósito. Unha ovella. E o que come, que está comendo? O que come, come erva. E aí no medio da erva parece que crecen algunhas que... Estas son, vamos a ver... Nome, comúnmente. Sí, a mí sí, son as... Como se chama iso? Aí sabes ti... Como se chaman esas... Él non pode decir. Sí, claro, él despois. Pois non me acordo, tío. Está. O que crece así por riba das pedras, onde hai moita humedade? Ese é o musgo. Ese é o musgo. Musgo, sí, que se fai con eles a veces o... Faise con eles a veces no nacimento, na iglesia, en zonas de... Ah, eses son os setas, non? Uh-huh. Os, aquí chamase tamén... Cogorzos. Eso. Cogorzos. Cogorzos, sí. Esta planta que ten un cheiro así forte, como de anís. Ah, mira. Sí, temos un honor moito nas costillas, home. Carajo, mira que manda forza. Bueno, ambas acordas. Logo acordas, tamén. Estes son os fentos. Fentos. Fentos, sí. Helechos. E esta? Estas son, parecen fresas, non? Pero non. Non, esta pica. Ah, as ortigas, coño. Ostras, iso antes cando tiñas algún tipo de dolencias polas costas, mediante vos. Tiñas en el imbaixo de campanillas. Sí, hai, na campanilla. Son terroríficas, sí. Este é como un arbusto que botas as floriñas e usábase pa leña, pa quentar o forno. Ou incluso... Acacias, pode ser? Non, as máis finiñas incluso pa facer vasobres e tal. Pero aquí isto non é moi común, Non sei se a beira do río, pero non se sei. Igual non se dan aquí. Non se sei dicir. Vale, vamos ver. Isto aquí. Ah, esa é unha suba. Pero o conxunto... A delas, parra. O conxunto delas. Un racimo. Un racimo de uvas. E cada unha? Cada unha é unha uva, claro. Uh-huh. E cando se quitan as uvas todas, o que queda? O japio, non? Ajá. O japio. Rápido, non? Rápido, e o que é a semente delas, o que está dentro? A semente. A carabuña. Eso. E a carabuña sí, tamén. Sí. Moi ben. Bueno, ten varios nombres. Sí. Moi ben. A unha persoa que lle gusta moito beber, como lle chaman? Ah, pois... Ese debe ter de 50 calificativos. Sí. Pois eu que sei. Borracho ou... Trompa. Bueno, borracha trompa é cando estás cando bebeche moito, non? Algo así. Sí. Afeccionado, que sei, non sei que dicir. Sí. Moi ben. A parte de fora do pan? Do pan, a corteza. A casca. Codia, sí. E o de dentro? O de dentro é miga. Miolo. Bueno, miga. Vale. Vai en plan de unha década máis ou menos, temos unha visión distinta. Vale. Antes dos colchóns de lan había os colchóns de follatos. Co follato é o recobrimento que ten o millo, o maíz, porque aquí era unha zona onde se plantaba moito maíz, precisamente para dar de comer os animales e para facelo a bica, que era o bolo, que se facía nun forno, ou o pan de maíz. Bueno, a bica facíase no forno da cociña, o pan de maíz había un forno específico de pedra onde se metía e facíase o pan de millo, común, non? Entón o maíz era un dos cultivos, por non dicilo, o máis habitual de aquí.